Eu saúdo os traballadores da Cámara que están hoxe aquí para ser partícipes desta moción que se presenta. Esta moción ven para sustanciar a interpelación que se tratou no pleno do 14-15 de maio sobre irregularidades en materia económica, electoral e laboral na Cámara de Comercio da provincia de Pontevedra. Tras escoitar a resposta do Conselleiro de Industria, os denunciantes, os traballadores denunciantes, ao contra os que hai unha represión tremenda por parte da Cámara, xa que foron despedidos, entregaron toda a documentación, a remitiron ao presidente da Xunta para que ninguén poda decir que non sabe nada. Como vostedes saben, xa que así se o informé na interpelación, en este momento contra a Cámara de Comercio hai varios procesos judiciais abertos por malversación de fondos públicos, por fraude e subvencións, por delitos contra a Administración de Justicia, ameazas e coaccións a iniciativa do Ministerio Fiscal, por tráfico de influencias e outros. As persoas denunciadas por manterse como membros da Cámara a pesar de que na reforma da normativa cameral non podían seguir representando a Cámara por non ser electores, tal como di a nova lei, siguen sendo admitidos pola Xunta de Galicia como interlocutores. E mesmo ante estes interlocutores que non forman parte da Cámara, hai xente que está imputada por fraude e malversación de fondos públicos. Así, falábamos na interpelación de facturas de Grupo Norte para as ferias Perpalia, o móvil e pasarela de moda Pontus Beteris. E falábamos dúas facturas de Perpalia 2011 por un valor de 101.480 € que Perpalia cobrou e que despois pasou outra factura descontando 11.800 € que nunca foron ingresados na conta da Cámara. Igual que o móvil, que dunha factura que cobrou 81.066 € nunca devolveu o que en outra factura posterior fai como desconto de 66.066 €, quedándose con todo o dinheiro e sin que se investigara nunca o seu paradero. Tamén falábamos dunhas facturas, les leía un texto orixinal donde a secretaria da Cámara de Comercio lle pedía á empresa que xestiona estos eventos feirais, Grupo Norte, lle pedía, por favor, hai que inventar outra factura de 12.000 € para o Xacobeo. Pois já temos as facturas inventadas para o Xacobeo. Vaya se as inventaron. Aquí están facturas inventadas para o Xacobeo, por valor de 12.000 € a factura e o ingreso que lle fai a Cámara de Comercio. Isto é o que se fai co dinheiro público. E esta responsabilidade que este goberno non está cubrindo e é facer seguimiento do uso do dinheiro público. Non hai dinheiro para os comedores escolares, pero hai dinheiro para viaxes a Brasil, hai dinheiro para facturas falsas e hai dinheiro para regalar os cartos aos amigos que teñamos por aí. E habría que seguir analizando cales son as relacións que esta xente ten co Partido Popular para que o Partido Popular se niegue a investigar. E, en máis, non se persone xa como acusación en todo isto, porque debería de ser o que tendría que facer o goberno, ser acusación en este fraude á comunidade. A función de tutela, que outro día o señor conselleiro decía que a iso non lle correspondía a función de tutela, non só que lle pedimos é que cumpra esa función de tutela, porque comprende as facultades e obrigas contidas na lei, en a súa norma e desenrolo, así como o exercicio das potestades administrativas de aprobación, fiscalización, resolución de recursos, suspensión e disolución dos seus órganos de goberno. Polo tanto, a Xunta pode actuar evidentemente na súa tutela da legalidade para impedir que persoas que non representan a ninguén por non ser membros da Cámara representen a dita Cámara e ademais sean os que reciben o dinheiro público aparte de cobrar salarios, como xa falábamos, superiores aos 140.000 €, cousa que tampouco se fai seguimiento por parte da Administración. Por falta de tempo, non vou a seguir, en todo caso, despois na segunda parte direi algo máis, pero si me quero parar no que a que queremos instar o goberno e que esperemos que todos os grupos, incluído o Partido Popular, que debería de ser o máis interesado en que isto se aclare e en cumplir a súa responsabilidade, despois de falar tanto de transparencia,
realmente ten agora unha oportunidade increíble para demostrar as súas ganas de transparencia e a súa loita coa corrupción. Por lo tanto, Alternativa Galega pide apoio para esta moción e insta a Xunta a dar cumplimiento ao informe do Consello de Contas que, entre outros aspectos, recolle trasladar o escrito de denuncia e intervención xeral da Consellería de Facenda, adotar as medidas necesarias para dilucidar as responsabilidades especificadas no artigo 48 da Lei 5/2004, ordenar investigación polo Consello de Contas de Xencia Tributaria da actividade económica e das axudas públicas recibidas pola empresa Grupo Norte Contacto en Comunicacións Empresariais LTD. A relación da Secretaria da Cámara de Comercio de Pontevedra coas empresas del Grupo Norte e Contacto en Comunicacións Empresariais LTD, así como a súa implicación na falsificación de facturas para justificar a concesión de subvencións e axudas públicas. Relación da Secretaria da Cámara coa conta da Cámara número 5.700.000 de Nova Galicia Banco e xustificación de todos os movimentos da mesma. Facturación dos anos 2010, 2011 e 2012 entre a Cámara de Comercio de Pontevedra e as empresas Grupo Norte, MCA, en relación coas feiras Ferpalia e Pomóvil. Inexistencia dun libro de caixa e movimentos de cartos da caixa de caudais. Exixir da Cámara de Comercio de Pontevedra o cargo de persoal, as cuantías non satisfeitas do recurso cameral, permanente, memoria explicativa e cumprimento da dotación do fondo de reserva na mínima porcentaxe, porque tampouco a Cámara de Comercio de Pontevedra ten cuberto o fondo de reserva mínimo. Facer públicas as retribucións dos altos cargos e os máximos responsables da Cámara. Cese inmediato dos actuais representantes da Cámara de Comercio de Pontevedra, ilícitamente nomeados, publicación do censo cameral e convocatoria urgente de eleccións para o aumento dos representantes da Cámara de Comercio de Pontevedra conforme a normativa vixente. Denunciar ao xulgado de instrucción a Cámara de Comercio de Pontevedra sobre posibles delitos de negociacións indebidas, fraude, tráfico de influencias, falsedade documental en relación aos eventos feirais, pasarela de moda, Portus Meteris, Feria de Turismo Ferpalia e Feira de Automóvil o Móvil. Usurpación de funcións por Nova Galicia Banco. Obstrucción a justicia por varios membros da Cámara de Comercio e Grupo Norte, MCA, iniciada xa polo Ministerio Fiscal. Injustificación das subvencións públicas empregadas para costear viaxes a Brasil. Justificación das axudas públicas otorgadas durante os anos 2010 e 2012, ambos inclusives. E, por suposto, as facturas falsas relacionadas co ano Xacobeo. A denuncia do Ministerio Fiscal por obstrucción á justicia, coacción e amenazas aos traballadores denunciantes, os múltiples indicios e probas de corrupción indican claramente que o despedimento dos traballadores denunciantes dos feitos ante a Consellería de Industria e ante o Xulgado de Garda de Pontevedra foi un acto de coacción e represión incompatible cunha relación laboral, democrática e claramente anticonstitucional. Polo que, en respecto a máis elemental xustiza, a Xunta de Galicia dirixirá escrito a Cámara de Comercio de Pontevedra exixindo a inmediata readmisión dos traballadores despedidos, así como o abono das mensualidades durante o tempo que permaneceron en desemprego. Remitir ao Parlamento de Galicia, antes do remate do período de sesións, a información sobre todo o estado de cada un dos asuntos refletidos nos puntos anteriores. Teñen unha oportunidade de ouro. Aí arriba están os traballadores despedidos. Díganle a eles que van protexer os corruptos, que van protexer as facturas falsas, que van protexer as coaccións e que non van apoiar os traballadores que tiveron o valor de denunciar a corrupción, tal como pido fiscales de corrupción, que tuveron o valor de poñer todas as denuncias en primer lugar en manos da Consellería de Industria e acto seguido a Cámara de Comercio de Espírito. E eu sigo dicindo, quen que pasou a información a Cámara de Comercio si solo dispuña desa información a Consellería de Industria? Por lo tanto, é o goberno o responsable destos despedimentos. E, polo tanto, é o goberno que ten que exixir a Cámara de Pontevedra a inmediata readmisión dos traballadores despedidos, así como abono das súas mensualidades. Espero contar co apoio de todos os grupos parlamentarios. Muchas gracias.